A partir do poema O tempo e as xentes de Ángel Fole, o programa Maiores de la Región planteou no Centro Sociocomunitario do Carballiño unha nova actividade, neste caso de carácter interxeracional. A idea era explorar a relación entre distintas xeracións, resaltando o saber dos maiores e a importancia da memoria, así como estimulando a creatividade en mozos e maiores. Os participantes dividíronse en pequenos grupos mixtos, con xente moza e maiores. Cada un deles compartía unha lembranza importante da súa vida e unha aprendizaxe que recibira doutra persoa doutra xeración. Había que buscar elementos comúns entre os recordos e o aprendido. Uns e outros tiñan que plasmar nun debuxo o xeito no que as persoas de idades distintas están conectadas polo tempo, a memoria e o saber compartido. Cada participante podía engadir un elemento que simbolizase a súa aportación ao obradoiro e cada grupo traballaba nunha parte do proxecto para logo dar forma a un único mural. O obxectivo desta proposta era fomentar ese diálogo interxeracional, a conexión emocional e a creatividade, deixando unha obra que simbolice o compartido e o aprendido.